vídeo hoxe. Xa sabedes que levamos moito tempo sen subir vídeo. Outro día subí un vídeo de tomas falsas que gravei en febreiro, pero bueno, non é un vídeo, hai tempo que non nos vemos cara a cara. Bueno, pois vamos facer un preguntas e respostas. Xa está. A miña idea era dicir unha palabra en mongol, pero non ten voz o Google Translator de mongol, entón que tampouco atopei ningún vídeo, entón que eu son máis da presencial, que rollo ver os galegos tiñamos que meternos no mundo de YouTube Portugal, Brasil, no mundo de YouTube en portugués, porque hai moito que xogar. Creo que o microondas, para que precisas ese chisme? Non sirve para nada. Te quenta a comida, pero eso tamén o podes facer ti mesmo. Unha, pois é unha cidade que máis ou menos é agradable, ten cousas que facer. E sempre hai algún sitio agradable. Por exemplo, me gusta moito o Parque Adolfo Suárez, que ten moi boas vistas a Coruña. Un día tiña que facer unha guía turística, xa que está, verdad? Eu creo que Brawl Stars, sí. É que antes Clash Royale, a mí sempre me encantou todos os xogos de Supercell.